Muito boa tarde a todas e a todos. Estamos hoje, em nome da Através Editora, estamos aqui a apresentar a última proposta da editora, Como Não Ser Tranquilamente Humanos, da Rebeca Baceredo. Deixem-me comentar-vos que este livro hoje, se for comprado online, tem um desconto de 5%. Eu vou apresentar a Rebeca e a Montse. A Montse é jornalista cultural e investigadora na USC. A Rebeca Baceredo é licenciada em Ciências da Comunicação, doutora em Filosofia, prémio extraordinário, e realizou um mestrado em Crítica, Interpretação e Arte Contemporânea, bem como uma pós-graduação em Teoria, Prática e Interpretação. Em 2005, recebeu o prémio Ensaio Ramon Pinheiro, por o sujeito pós-moderno, entre a estética e o consumo. Tem uma vasta obra filosófica, como não só. É uma obra, desde o meu ponto de vista, extremamente instigante, porque entronca muito com este tempo pertinente que atualmente vivemos. A Maria Zambrano dizia que todos os tempos são de crise, mas este é o nosso tempo de crise. E parece que temos aqui uma boa proposta para o diálogo e também para que as nossas leitoras e leitores possam conhecer esta obra da Rebeca. Muito obrigado e vou passar a palavra à Montse. Boa tarde, grazas pola presentación. Quería agradecer primeiro a Través e a Rebeca o convite de compartir con ela esta conversa sobre o seu libro. E sin máis, bueno, penso que podemos comezar. Vou empezar pola pregunta tópica que facemos sempre os xornalistas, que é como xurdiu este libro. Rebeca publicara xa máis cousas con a Través, non sei se desta volta pois foi unha proposta dela, unha proposta de A Través. Quería saber un pouco como comezou esta publicación. Non foi unha proposta de ninguna editorial de A Través concreto, simplemente que quizáis no mundo da prepandemia a xenda mediática tiña polo menos a sensación que se enchía coa cuestión da tecnoloxía e que volvían a presentar unha sorte de progreso, de noción de progreso, de conceptualizar a historia con unha teleoloxía, con unha escatoloxía, é dicir, con esa constitución, con esa noción de progreso que de alguna maneira se supuña que se perdera durante a posmodernidade e me parecía que deixara de ser así. En calquera caso, sí que nese momento, pois, como supoño que sempre sucede, ou polo menos a mí, en xeral, penso que nos procesos de investigación, pois tiven unha sorte de dúbida ou de necesidade de indagar con que pasaba na relación coa tecnoloxía. E que pasaba? Bueno, con iso, con ese problema que estaba vendo, intuindo. En relación con iso, o subtítulo do libro é Técnica e Política da Antigüedade na Era Neoliberal. Por que é necesario volver ás orixes da técnica para comprender a actualidade, para comprender a política na actualidade? Bueno, igual é un pouco frítico recordar aquela frase de Deleuze que decía que ainda estábamos xogando a ser gregos. O que quizáis a perspectiva histórica non é a primeira vez que veso necesaria facela para investigar, analizar ou indagar como van evolucionando os conceptos que, ao fin e ao cabo, é a epistemoloxía e que eu creo que a epistemoloxía determina a ontoloxía, é dicir, o que somos e, polo tanto, esa relación que empezamos ou que estamos tendo coa técnica, o que se está desenvolvendo coa técnica ou coa tecnoloxía. Polo tanto, digo, non me pareceu só necesario ir á orixe da modernidade, non a priori, quizáis, pero sí ao longo do proceso de estudio, de investigación, porque sí que determinados aspectos considero que estaban aínda afundados
en Grecia. E non só, e ni sequera comezo de Grecia, tamén fago algunha alusión ao mundo non mesopotámico, que ao fin e ao cabo sí que nas últimas décadas se considera que tamén é berce da nosa civilización, ainda que máis remota. Digo, en calquera caso, sí que entendo que hai determinados aspectos que son similares, é dicir, que manteñen unha certa coincidencia e outros que son radicalmente distintos. E nese xogo de comparación, digamos, poden aflorar determinadas reflexións. O libro, xa o dixo antes o noso presentador, chamase Como non ser tranquilamente humanos e divídese en dúas partes, máis un epílogo. A primeira parte explica a constitución do humanismo e a segunda explica o poshumanismo. Podenos explicar de forma breve estes dous conceptos que vertebran o libro? A cuestión é que o humanismo, de forma xenérica, o cliché, ou a perspectiva antropocéntrica do mundo se sitúa tras a Idade Media, tras o teocentrismo medieval. Sin embargo, nesta orde de cousas, precisamente na relación coa técnica, que é unha técnica, que é o coñecemento poético, o coñecemento productivo, de onde sae iso, no mundo grego, as distintas relacións que existen con ese tipo de coñecemento xa aparecen en Grecia, precisamente eu entendo que no período clásico en transición ao helenismo, concretamente en Aristóteles. É dicir, eu penso que Aristóteles é o que vai a constituir, o que empeza a constituir unha sorte de humanismo no sentido de que sitúa ao humano no centro digamos, do eixo, del axis mundus. E concretamente, o aspecto que me parece que delimita iso é que considera que a técnica e que o coñecemento poético productivo é produto da mente humana, cousa que non sucedía en Platón nin esas outras culturas previas, que considero que era unha sorte de prehumanismo, pero non con prehumanismo, quero decir que fose a desembocar necesariamente nese humanismo que asenta Aristóteles e que tampouco é radical por outros aspectos. E despois o poshumanismo non sería exactamente o que nós estamos vivindo, isto sería un transhumanismo, que é un pouco que se analiza no libro, e o poshumanismo sería ese planteamento que se empeza a facer na filosofía durante o século XX e que plantea un paradigma ontolóxico horizontal no que o humano deixa de ter ocupar o cumio da pirámide ontolóxica e social. E nesa horizontalidade ontolóxica que hai que conseguir, con procesos de construcción, de subjetivación, con todas estas cousas, pois si se podería manter outro tipo de relación co resto das formas de vida do planeta. Sin embargo, digo, eso sería un poshumanismo que sería desexable, ou podería ser desexable, ou consideraría desexable, seguindo esas liñas filosóficas ou teóricas, pero, dicíamos, o que realmente se está sucedendo é o transhumanismo, o que se estaría implementando. E nese transhumanismo eu entendo que non, obviamente, non é unha a implementación dunha utopía ontosocial ou ontopolítica, nin nada polo estilo, sino que estaría baseado que un pouco tamén, o que reflexiono no libro, nunha sorte de... O sea, que non deixa de ser un humanismo e, ademais, non deixa de ser tampouco un nihilismo reactivo e negativo, é dicir, é unha relación de desprezo con respecto ao propia concepción, a propia constitución da humanidade. De aí a cita do principio, de Onfray, que fala do superser, do ultraser nietzscheano fronte a ese superhome, a ese que vou dicir, fascista, que de alguna maneira sí que estaría, desde un punto de vista que veño a plantear, definido nese transhumanismo, que odiase a sí mesmo
non asume o que é as súas limitacións, as nosas posibilidades, non? E tampouco plantea outra relación cos seres que non sexa, que non siga sendo a denominación, pero, bueno, querer máis alá de si mesmo e, ademais, máis alá de si mesmo con toda unha serie de dispositivos, non, que son os tecnolóxicos que, bueno, xa sabemos que están capturados polo capital, non? Bueno, de feito, agora sería unha tecnocracia, non? Se pasa da técnica, a tecnoloxía, a tecnocracia, onde as propias corporacións teñen os propios centros de I+D+I, de investimento e investigación e desenvolvemento, e precisamente entendo que son elas as que van marcando a liña de progreso e as que recuperan esa crenza que se difumina ou que se manifesta a través da superestructura, non, do progreso. É dicir, todo o mundo ten interiorizado, volve a ter interiorizado que vamos a mellor, que todo unha mellora, sin cuestionar, non, a porosidade que poda ter iso, non? En relación con ese, nese contexto de poshumanismo, unha das reflexións que faz no libro é que o Homo sapiens carece de pensamento simbólico no contexto no que se aplican eficaces dispositivos do control do pensamento. Quería che pedir a tua reflexión sobre isto. De que maneira, nese contexto que acabas de describir, se produce o control do pensamento? Bueno, primeiro, por reducción do pensamento, ten que ver tamén con todo o desenvolvemento da parte de ética, non? Na que fago, o sea, que hai no libro, no que se recuperan un emotivismo moral, se defende un emotivismo moral, etcétera, etcétera. Bueno, hai un desprestixio, non, un desprezo con respecto a, non digo só ao intelectual, que me parece ese anti-intelectualismo propio das sociedades fascistas, senón a todo ao intelectualismo ético, é dicir, a calquera cousa que, bueno, o que quero dicir é que realmente, como sempre fixeron todos os sistemas de poder, se presenta un deber ser como ser, non? Nos dicen o que son os humanos, como funcionan os humanos, non? Porque está, digamos, vinculando co aspecto ético e nos veñan a decir, bueno, es que os Homo sapiens solo se poden relacionar, realmente só teñen empatía con outros conxéneres, non? Cos que teñan unha certa, bueno, pues, consanguinidade por unha cuestión filoxenética, non? Tribal e non sei quanto, bueno. Non sei, aspectos bioloxicistas, que se podan, explicacións bioloxicistas que volven, non? Facer confundir o ser co deber ser. Que quero dicir con isto? Que de alguna maneira se sitúa a ontoloxía, toda a potencia ontolóxica nos niveles máis baixos e a nivel cognitivo tamén, non? É dicir, no nivel, seguindo a igual terminoloxía grega, platónica, pois concupiscible ou emocional, non? E todo o que implique unha potencia a desenvolver, pero que non sexa evidentemente dada, non? De forma, pois, eso, máis simple, máis, en sentido, máis reactiva, eso pois se solapa ou é anulado, bueno, é un esforzo que non interesa ou pois algo así, non? De maneira que, nese sentido, non, o pensamento se reduce. Bueno, xa non imos entrar na lógica ou na evidencia de todo o mundo, non, da cuestión digital, da reducción, da relación coa linguaxe, non, da simplificación da linguaxe. Non me refiro só á cantidade de caracteres que podas por algún tipo de post ou algo así, na capacidade de atención, non, ou de concentración a hora de recibir, incluso na paciencia, porque ten que ver tamén co ritmo e coa relación co tempo, non? A hora de recibir unha determinada mensaxe, xa non digo información, senón algo máis complexo que de mandar información, e senón o feito de que perdón, me acabo de perder. Bueno, estaba que estaba pensando. Nada, non te preocupes. Acabas de falar de algo que está bastante tratado no libro, que é un pouco o espazo que queda para a ética. Poñas agora o exemplo dos argumentos bioloxicistas. Iso é unha cousa, sí, perdona. O que quería recuperar era a cuestión de notación da linguaxe, que tamén me parece interesante. Que non se permite, o sea, que parece que a linguaxe perde profundidade, perde capacidade semántica, digamos. Solo hai unha relación denotativa, non? Digamos que o nivel de lectura se limita a iso. Bueno, e iso implica pues, toda a capacidade, porque hai unha reducción tamén simbólica, non? Que viña un pouco aí. E era aí como quería, bueno, o círculo, non? Que
Ok. Ao fío que me estabas contando, pois, formulábache, bueno, esa idea que tamén está moi presente no libro, de que espazo queda para a ética cando se nega a capacidade de comportarse éticamente co outro, non? E xa que este libro fala de orixes e fala da Grecia clásica, pois queria te preguntar un pouco que se podría recuperar da ética clásica grega para darlle a volta pois, a esta situación de puro utilitarismo, non? Que parece que o outro é negado. Sí, bueno, claro, a primeira parte da pregunta, ¿no? Tú me estás planteando o díes, ¿no? Que se nega a capacidade da ética. Sí, es. Bueno, quizáis entendo que habería que definir exactamente eso, que nega esa capacidade da ética. Porque, por exemplo, as liñas máis hexemónicas de pensamento están falando de xenerar unha sorte de infraética, para el nuevo mundo, non? Do posestado e todas estas historias que a mí se me parece como unha sorte de moral laica, bueno, non sei, se queredes entro aí con eso. Outra cousa é digamos que sí que nos estamos referindo ou partindo ao plano ontolóxico do homo económicos, non? Que sí que entendo que é máis psicopático e entonces sí que analizo un pouco a cuestión da falta da incapacidade. Sí, a eso me refiro. Sí. E entón, pois a pregunta era que rescatar da ética grega para construir pois, outro tipo de ética. Logo. Fai Marta Nussbaum, é a que analiza, bueno, parte do liberalismo, como sabemos, da tradición ilustrada, e sí que ve como, bueno, non o ve só ela, senón que algo que se viu ao longo da historia da filosofía, nas últimas décadas, pois determinadas carencias, determinados problemas que pode dar un exceso de formalismo, non? Antes falamos de intelectualismo moral e estas cousas. Entonces, ela mesma sí que intenta rescatar aspectos desa ética grega, sin caer no comunitarismo, porque aí hai nos debates éticos, sin ser o especialista nese ámbito, digamos que hai como dúas tendencias, non? Marcadas, que son as que fundamentan, non? Poñen o foco nos aspectos, pois na tradición ilustrada, non? No individuo, etcétera, e que sí que teñen ese risco, non? De ese exceso de formalismo, incluso, pois ese excesivo intelectualismo moral, e por certo que agora non hai ese rexeitamento parece que se intenta recuperar o sentimento como se eso non se fixese xa a principios da posmodernidade, hai 100 anos e tal. E outro tronco que é os comunitaristas. E que pasa co comunitarismo? Pois que recordamos a cuestión de comunidade ou asociación, a constitución de sociedade e tal. Entón, no comunitarismo o risco é que non haxa un espazo de intimidade ou privado suficiente para o individuo, que certamente é algo no que, personalmente considero, e creo que na sociedade na que vivimos, aínda que non o consideremos racionalmente ou conscientemente, tendemos a concebirlo como tal, que non se debe renunciar, obviamente. Entón, como combinar, como equilibrar o individuo e o grupo, que é algo que en principio e en teoría en Grecia sí sabían facer ben. En calquera caso, de meu punto de vista, sí que recuperaría ou intentaría recuperar ese equilibrio entre o individuo e o grupo, que sí, polo menos en teoría, insisto, sabían ou tiñan en conta en Grecia. E despois sí que me interesa, sobre todo xa que estamos con esta historia de superar os binarismos e tal, os binarismos non son só os de xénero, os sexuais, e no resto dos aspectos, no resto das dimensións, sí que me parece que seguimos instalados en posicións binarias, razón, sentimento e todas estas cousas. Cando xa recordaban, e entendo que é necesario volver a recordar, pois antropolóxicamente hai tríadas, máis que disposicións binarias. E en Grecia é así, por exemplo, o que dixen antes, as partes da alma. Cosas así, non é unha emoción fronte a unha razón. A razón non se confronta, ademais hai o desexo, non hai unha terceira instancia, en calquera caso non o intelecto axuda a organizar
pois esas emocións, etcétera, etcétera. Recuperaría esos aspectos así a grandes riscos. Utilizas no libro a expresión democracia low cost, falas de que as normas da comunidade xa non son fruto da reflexión compartida, como puido ser pois en Grecia, senón de preconceptos. Bueno, polo menos na idealización. Sí, polo menos sí, no que nos chegou. Por interaccionar. Sí. Senón de preconceptos cognitivos ou estereotipos que se supón, bueno, que son asumidos a través das emocións. Falábamos antes de equilibrio entre individuo e comunidade, e hai un tema que se puxo agora bastante de actualidade, que é a liberdade, non? O discurso neoliberal sobre a liberdade que non ten en conta pois, nin a liberdade dos demais nin o común. Entón, quería che preguntar un pouco por como encaixa ese discurso neoliberal da liberdade no que ti chamas democracia low cost. Como se produce este fenómeno? Vale, vou intentar fragmentar a pregunta fundamentalmente en dous aspectos. Primeiro, a cuestión da democracia low cost e tal, digamos que faría finca e falabas das emocións, precisamente nisso. Bueno, a democracia, para que exista a democracia, non? Eso sabían os gregos, e se queda recupera un poquinho máis, pero, bueno, a escola de Frankfurt, etcétera, etcétera, xente que me interesa, como outro igual, outros non, se necesita o desenvolvemento da racionalidade. Senón, non hai democracia. E, ademais, o desenvolvemento da racionalidade implica que tú podas ter posicións políticas, non? Posicións con respecto ao común, ou a redistribución, non? Da redes públicas, non? As cousas na materia, non? Da estesis, dos recursos. Sin que eso sean simplemente crenzas, non? Porque as crenzas, e estaría cuestión tamén a verdade, un tipo de falsa verdade, non? Que a verdade por convicción ou por crenza. As crenzas son emocionais, non? Son dogmas, non son ideas no sentido filosófico, sino que son esos dogmas os que a xente se aferra. Entón, están integrados no ego, no sistema emocional, non? No pazos do ego, que é o sistema emocional. Polo tanto, iso implica unha certa unha intolerancia con respecto ás posicións dos demais. Non? E me parece que ese é o risco da sociedade actual, non? A intolerancia política que existe. Non só falo de, non obviamente non nas altas esferas, non nas liñas, digamos, hegemónicas que poden ir generando, non, ou abonando o campo, sino, bueno, pois o que a xente é capaz de dar, o que somos capaces de dar de nos mesmos, agora mesmo está sendo, entendo que, algo así, non? E me preguntabas, entón, como se relacionaba iso a segunda parte da pregunta. O discurso neoliberal da liberdade, que non ten en conta, pois, iso, nin a liberdade dos demais, nin o común, en xeral. Bueno, a ver, por un lado, a liberdade funciona como fetiche, non? Funciona como fetiche incluso no sentido do valor simbólico da mercadoría. Non? E iso vimos, por exemplo, nas últimas eleccións. Bueno, temos millóns de exemplos, pero, por exemplo, nas eleccións de Ayuso, nas que gaña Ayuso, e claramente, sí, eso, a liberdade está vendida como tal. Vale, quizáis a viña de atrás, non, toda esta historia. Digamos que é un caramelo, non, pois moi doce para a xente. A cuestión, e que non se ten en conta, que vemos, no Pacto Social da Modernidade se entende, bueno, igual boa clasificación, son moi clásicas, pero que me parecen válidas e pertinentes. A diferencia entre liberdade para e liberdade de, ¿no? A liberdade positiva e a liberdade negativa, ¿no? Que facíais aí a Berlín, ou que recupera a Front, no medio da liberdade, etcétera, etcétera. Esa distinción das súas liberdades se asegura que exista, o sea, que se respete, digamos, o que exista un límite entre un eu e un outro e, polo tanto, que se respete a liberdade dese outro, non? Iso permite o que sería esa liberdade negativa, sí, non só que funciona como digamos, como unha restricción, ou unha sorte de restricción para a liberdade particular. Bueno, eso, cando crecimos, estaba escrito non sei, nas portas dos baños, non? A miña liberdade ou a túa liberdade empeza cando acaba cando empeza a miña, algo tan tradicional, non? E clásico como iso. Entón, pois, claro, iso non se ten en conta no neoliberalismo e simplemente se exalta como mercadoría e
aí está tamén a cuestión dos dereitos, non? Dos dereitos infinitos, non? Que temos dereito, insisto, temos dereito a ter, non? Segundo nos conta o sistema, non? E como hai unha hipertrofia do ego, pois é que é infinito, non? Non hai un límite para todos para, decíamos, non? Facer trotar ou cabalgar, non? Os nosos desexos, porque, ao fin e ao cabo, non? Pois tamén vou por esta historia, non? A forma de subjetivación xa non é tanto identidade, que é máis territorializada, que ten outros aspectos, ten unha relación co terreno e cos outros, co territorio e cos outros e tal, senón que é un ego, non? Que se infla indefinidamente, ou que é inflado, non? Polos mecanismos, non? Do capitalismo, non? Claro, para xenerar consumo, non? Indefinidamente. E precisamente a cantidade de dereitos infinitos, non? Que se supón que temos sin ningún tipo de deber e todas estas cousas que tamén xa nos contaban, non? Os nosos pais, non? Digo, a última é que os dereitos tamén se poden, digamos, comprar, non? Porque hai, sí, e que, bueno, que pasa con iso? Que claro, aparte esta cuestión do solipsismo, non? Cada un só ten o seu punto de vista e non pretende, non, escoitar o punto de vista do outro, non é capaz, se quera escoitar o punto de vista do outro, non, pensamos porque son as engranaxes puramente emocionais e, polo tanto, pois asentamos, non, territorializamos as nosas perspectivas. E entonces non quizáis, non, isto o suxeito contemporáneo ou nós, ou non sei como queramos chamalo, non somos capaces de ver moitas veces que pasa cando nos satisfacemos un desexo, onde queda o desexo do outro que igual é non explotado a partir do noso do cumprimento do noso desexo. Un dos exemplos que pos no libro precisamente sobre iso é o dereito a ter fillos nos corpos de outras mulleres, non? Falas de que neste sentido o neoliberalismo pode camiñar hacia unha forma de totalitarismo, bueno, a través de mecanismos como estes, non? Que prometeron os dereitos ilimitados dos individuos nesta forma de ego que comentabas. Vale, vou facer tamén unha fragmentación e se despois empezo a segunda, digo, empezo polo exemplo que ti dis, non? Eses dereitos, bueno, a excepción subrogada. Estaba repasando unha cosa para outra cousas e recordaba, non, como as concubinas, o sea, como no Imperio Romano, non, ou precisamente en Creta, xa as mulleres de clase alta levaban digamos, criadas, non, acompañadas, bueno, aparece xa na Biblia, non? Se pode ter fillos coas criadas cando a esposa non pode procrear. E en Roma xa non é cando a esposa non pode procrear, senón que nun momento dado es que, si, delegan, digamos, esa responsabilidade polo esgotamento físico que implica, non? Entonces está atravesado sempre xa na antigüedade por unha cuestión de clase. Que agora se edulcore, non? Se envolva, non? Esa cuestión da liberdade e do dereito, non? Que obviamente é de colorines, non? E é moi doce e tal, pois sí. E agora si te pregunto pola segunda parte. Que era de que xeito o neoliberalismo, segundo comentas no libro, pode camiñar hacia unha forma de totalitarismo a través de mecanismos como estes que precisamente prometer dereitos ilimitados aos individuos, negando o común, negando a sociedade. Sí, a cuestión do totalitarismo, o sea, por exemplo, cando ao dar as clases, non, ou recuperar determinados aspectos, a moral de esclavo, estas historias, o que estou notando nos últimos anos é que realmente eu estou dando un discurso a unha xeración que xa non funciona do mesmo xeito. Eles non se sinten esclavos, nin oprimidos, nin realmente, quizáis non, hai unha autoridade, non se sinten sometidos á autoridade. Non hai unha autoridade, es que non se someten a ninguna autoridade. Non hai ninguna autoridade que os va a someter. Entonces, como digo, hai un xiro niso, eso é a sensación que estou tendo. O que sucede agora é que cada persoa se considera, non? Eso, con dereito, non, a impor a súa propia visión do mundo, polo tanto, non, a ser, somos pequenos tiranos, non? Todo o mundo é el gran legislador, o legislador universal, non? Sabe como establecer... Os youtubers que saben perfectamente o que hai que facer, non? Eso son tamén, bueno, que son, bueno. A cuestión, non, de, bueno, e como aquel anuncio, non, de IKEA,
eres, non, a República da túa casa e tal, pero xa non é da túa casa. É un pouco ese xogo coa esfera pública e que deixa de ser pública e que iso pasa a ser ou deixa de ser política, non? E pasa a ser parte do mercado e a esfera privada, non? Digamos, hipertrofia, porque, bueno, e moito máis, non? Falabas da pandemia, non? Pois despois da pandemia, porque isto realmente foi escrito antes, ainda que funcione. Digo, coa cuestión do mundo virtual, non? E a exacerbación do solipsismo que poda generarse con iso. A historia que todos somos, non? Digamos, esa hipertrofia das nosas esferas privadas e consideramos, non, que o mundo é o noso mundo e que se debe regular, non, segundo as nosas crenzas, que ademais consideramos que son cousas moi reflexionadas e, por lo tanto, legítimas e tal. Quero decir con isto que todo o mundo se convirte en un tirano. E esa sensación que teño, que non é tanto unha sumisión, non, ao poder del Estado, do capital ou tal, sino que a ficción non está dada con esa venta, non, da liberdade como fetiche, non? Que é un dereito, pero que ademais funciona como un a priori, porque todo o mundo a priori tamén se cree libre, non? Menos cando non podían ir a tomar cañas. E iso tamén o digo en serio, porque era a percepción que tiña, por exemplo, dos alumnos. Sempre se crían libres, pero menos este ano, non? Nesos períodos de confinamento, porque non podían baixar. Entonces, aí non, sí que foi a primeira vez que escoitei que non se sentía libre. Senón, a liberdade funciona, digo, como un a priori, por lo tanto, como algo que hai que dar por sentado e un dereito que é inalienable, non? Pero a liberdade é facer, non, o que un quere. Non só facelo, e facelo impondo, porque non hai un límite, e, por lo tanto, o outro está desaparecido, etc. Non? E que pasa con iso? Bueno, que realmente eso o sistema de interesa, porque digamos, o que están impondo, esas tiranías que están impondo son dogmas que a superestrutura inocula. Por lo tanto, é a lógica perfecta, porque un pouco esta mañá o señor dos electrodomésticos estaba falando con él e falábamos destas cousas e tal, e recuperaba un pouco, el falaba de 1974, non? E decía o mundo feliz, non? E esta entrevista a Huxley do 50 e pico, non? Na televisión americana, non na que di explícitamente, non, as dictaduras do futuro serán sociedades do espectáculo, bueno, a típica tópica, non? Da distopía de Huxley, na que realmente a xente se cree libre. Tamén en relación con isto, coa non percepción das estruturas de autoridade e coa non percepción das relacións de poder, o teu libro fala moito do traballo, de como cambia o concepto de traballo e de como se relaciona o traballo coa cidadanía. Co concepto de cidadanía. Unha das reflexións que faz, por exemplo, é que se no mundo antigo se desprecia o traballo, no mundo moderno o traballo é glorificado, pero iso non significa, ese eloxio da productividade no que vivimos, non implica o recoñecemento das persoas que traballan, da clase traballadora. Entón, queria preguntar un pouco, pois, tamén por ese motivo, por ese cambio por ese cambio da percepción, bueno, de como se entende o traballo no mundo antigo e no mundo moderno, como afecta isto o concepto de quen pode ser cidadano e quen non. Un pouco eso é resumir casi a primeira parte do libro, xa o digo. Sí, vou preceder que un fragmento outra vez a pregunta. Mira, por un lado, a mí me parece que pareceme que casi moito máis honesto, non, que Aristóteles na política diga que hai homes libres que non son libres porque están condenados a supervivencia, claro, sí, que son a xente que ten que traballar, os traballadores. Casi me parece máis honesto que a xogada que fai despois a modernidade, que dicirlle aos traballadores que traballan por liberdade, bueno, que é a crítica marxista, que con liberdade venden a súa forza, se vende como man de obra, venden a súa forza de traballo, e ese empoderamento que de alguna maneira se transmite, fíxate que no fascismo tamén é así, no aspecto de xénero, non tanto na maternidade, non esa exaltación na maternidade e tal, como dos propios traballadores, non? Traballar dignifica, non? O traballo dignifica. Entón, ainda me parece máis perverso. Despois, con respecto á cidadanía, pois sí, a cuestión é que na antigüidade a cidadanía, claro, depende do momento e, digamos, da concreción histórica, non? E depende a veces tamén da concepción
da concepción da filosofía política de quen estea falando. Quero decir con isto que hai momentos nos que en Grecia si hai momentos nos que no período clásico de Grecia pois hai, digamos, parte das clases traballadoras si teñen unha sorte de cidadanía, sí? Tamén porque teñen que ir a defender, teñen que ir á guerra, digamos, porque a guerra xa se fai con infantería, é dicir, son os aristoi a cabalo e tal, senón que esa clase traballadora que ten que levar, ademais, as súas propias armas, non? Armas defensivas e tal, nesa exaltación, por certo, na idealización do exército hoplita, non? Precisamente como símbolo do bo equilibrio entre o individuo e a comunidade e tal, bueno, pois eles levan as súas armas defensivas tamén, digo, e son infantería, é dicir, van na primeira liña, non? A ser asesina, a morrer, vale. Eso lle dá a constitución de cidadanía, digo, en determinados períodos da democracia grega. Sin embargo, cando falaba da filosofía política, non, Aristóteles en determinados momentos considera que quizáis, non, bueno, por supostísimo Platón, non, pero tamén Aristóteles que quizáis determinados oficios non deben ser considerados, digamos, fundamento, non, da cidadanía. Entón, que sucede? Bueno, pois que pasa, bueno, esa cuestión, non, da Idade Media, non, que si a historia, non, de súbditos e tal, digamos, unha relación, non, de, bueno, de súbditos ni sequera co Estado, non, obviamente co señor feudal, perda relativa, non, da liberdade persoal, etcétera, de iure, refiro, non só de facto. Entonces chega a modernidade e entonces pois aí está a xogada, non? Que veñen a justificar, digamos, o dereito á cidadanía, non? Co traballo, non? De feito, hai sí que recupera Marx, pero tamén outros autores, non? Como hai determinados decretos, non? Que bueno, pois que sinalan que as persoas que vexan a outras persoas sin traballar durante determinados días que poden ser tomadas como escravos ou como escravos da comunidade e tal. Entón, a cidadanía non se constitúe, digo, se fundamenta no traballo, sí? Que sucede? Eso en teoría, claro. Refírome aos autores da filosofía política da modernidade, non? Pois que na práctica non pasa iso. E na práctica os traballadores non teñen cidadanía. Non forman parte, bueno, que eso tampouco estou descubrindo nada, quero dicir, se me dá pudor dicilo porque é a crítica marxista. Non, toda esta base social está fora da democracia, non, que teorizastes e tal. Entón, que pasa? Que igual Locke non estaba falando, entón, non, e por eso falo desa diferencia entre productividade e rendibilidade. Non estaba falando dos traballadores, de quen traballaba, senón de quen era, digamos, senón de que era rendible, é dicir, xeneraba capital, xeneraba, pois eso, riqueza. E quen xeneraba riqueza? A burguesía, os propietarios dos medios de produción. Entón, realmente a cidadanía se estaba fundamentando niso, sí? A pesar, digo, da propia teorización desos os dos filósofos do Pacto Social da modernidade. Non sei se me quedaba algún aspecto da pregunta por... Non, xa están os dous. Está perfecto, así. Hai outro concepto que utilizas no libro que ten que ver con isto, que é a volatilización do traballo e a volatilización da ciudadanía. Tamén se volatiliza a moeda, por exemplo, volvese todo digital. En que consiste esta volatilización? Sí, esta reunión, bueno, que non me sabe. Non es porque estamos xuntas, pero realmente está volatilizado. Sí, todos está ben, sí. Claro, bueno, pues que a cuestión é que actualmente, non, digamos, tamén esas líneas así de reflexión actual o que pensan é que si, bueno, coa crítica, coa aportación, digamos, do marxismo e do socialismo, non? Por que non, dicilo? Aos avance dos dereitos sociais e políticos, non? Das nosas sociedades, pois as quedamos por sentadas e tal, pois finalmente, si, a cidadanía se sustenta, non, no traballo. Bueno, incluso hai unha volta máis, non? Porque nas propias revolucións liberais se intentaba, non, que cidadanía, non, recuperando ese cosmopolitismo que xa estaba no estoicismo, por outro lado, non, cidadáns do mundo, cidadáns, quero decir, con dereitos, non? É dicir, con unha estructura que che cubra,
que che ofreza dereitos, non? Que che dé unha cobertura, teríamos que ser todos os seres, non? Do mundo e tal, independente, incluso máis alá, non? Do traballo como fundamento desa ciudadanía. Como eso, bueno, sabemos como van as cousas e tal, non pasa demasiado e tal, que a historia é que pasan co proceso, volvíamos á técnica, no aspecto, digamos, máis simple, menos filosófico, non todo o avance tecnolóxico, non? Que se poda estar dando, digamos, de mecanización, non? De determinados traballos, pero que non só vai afectar os traballos non cualificados, sino tamén os cualificados, dicía, con as inteligencias artificiais. Sí. É dicir, bueno, pues decimos, hai un robot que se presentou, non? Como alcalde dun distrito de Tokio, se propoñen como xurados, non? Como xuíces, os xuíces do futuro, non? Inteligencias artificiais, tamén como profesorado, é dicir, que vai afectar a moitos ámbitos, non? En teoría, porque isto tampouco sabemos que ritmos leva e tal, pero o que pretenden, o sea, que nos contan é isto, non? E, polo tanto, é o que pretenden facer, non? Que é un pouco a lectura que se fai dos medios, ou non da actualidade, non é tanto, obviamente, enterarte do que sucede, senón do que queren que suceda. Sabes, unha cartografía da historia. Entonces, que pasa se se dá todo iso? Pois onde queda a cobertura social? Bueno, ese foi un dos motivos polos que non só a esquerda, o sea, polos que se falou, digo, da renda básica ou cousas así, non? E que deixou de ser un tema da esquerda, non? Vinculado, pois, á emancipación do tempo, non? Que recuperar, falábamos de Grecia, non? Recuperar o tempo para a contemplación, non? Que non implica un tempo de ocio capturado polo consumo, non polo propio sistema, sino a contemplación, que serán aspectos, non? De desenvolvemento ontolóxico, tamén de estudio, lo que sea. Bueno, pois, digamos que esa renda básica, digamos, vinculada á esquerda e a esa emancipación do tempo, capturada tamén pola dereita. Digo, o propio de Guindos chega a falar diso. E se probou, se non recordo mal, en Suecia. Que ao final, bueno, anularon a proba e tal. Por que? Pois porque o problema é se a cobertura social, digamos, non quero decir política, porque realmente houve unha excesión entre o social e o político, como sabemos e tal, se dá, en calquera caso, a cidadanía, non? A cobertura social que implica a constitución da cidadanía, se dá, estaba fundamentada no traballo, e traballo non vai haber, pois a historia é que o deixas caer a maior parte da poboación, ou que se fai. Isto é o que se lucubra, non? Entonces vai un pouco por aí esa cuestión, non? Non sei se me queda... Sí. Falabas antes, bueno, do coñecemento. Hai unha reflexión que faz no libro que o coñecemento práctico é relegado ao coñecemento técnico e o coñecemento teórico é, de alguma maneira, deixado de lado, desprezado. Isto, bueno, ten que ver tamén co tema con outro tema que tratabas antes, que é o do espazo público e o espazo privado. Mira, se queres, che digo algo con respecto á cuestión do seu coñecemento. Sí, sí. Vinculado a... Antes dixen, no, bueno, que estamos cos binarismos, cos superar os binarismos e realmente seguimos pensando, no, de forma dual e binaria, no, lo práctico e lo teórico, estas cousas. Pois precisamente, no, en Grecia se diferenciaban, non, a praxe, a episteme ou apóiese, non, esos tres tipos de coñecemento. Apóiese o coñecemento productivo, a técnica, non, a técnica. A praxe é tamén coñecemento racional e é igual que a técnica, o coñecemento productivo, e a ética e a política, e a episteme, pois, é o coñecemento, non, dos principios, o coñecemento puro. Entonces, a xogada precisamente binaria, porque, tal como analizou Deleuze e outros autores, na modernidade sí que se asenta ese binarismo e non só na cuestión de xénero, non? Pois eso, que era o práctico e o teórico. E o práctico que pois deixa de ser o ético e é o técnico aplicado, o útil, non? O productivo. E o teórico, pois é o teórico, que, en fin e ao cabo, non, esa episteme, ademais, se vincula, digamos, tamén ao técnico. Quero decir, antes dixen, pasamos da técnica á tecnoloxía, sí? A tecnoloxía como tal empeza a xurdir, a teorizarse e a xurdir durante a modernidade, sí? Despois na revolución industrial e tal. Tecnoloxía e logos da tecné, é dicir, é a aplicación da episteme
I take me. E calquera caso, partindo desa pregunta, sin desenvolver máis isto que acabo de plantear, a praxe a ética e tamén a política, se que se nos amplialo, non? A dimensión política do ser humano, do cidadán, desaparece. Bueno, será opcional, non? Como a cuestión da ideoloxía, é unha diferencia, é algo que podes tomar, pero así de base, non? No neutral, a ontoloxía pura, non? E dogmática e ortodoxa que se presenta é outra, non? Non sei se falta luz. Queres que poñer? Pois o que está ben. Non sei como vamos de tempo, porque non estamos controlando. Pois temos 45 minutos. 45 minutos bastante instigantes. Un par de preguntas máis separamos ou Sigam, xa podem está? seguir. Parece que temos audiência e... Ok, pois seguimos. Entendemos a luz, non sei. Sí. Que tal? Está ben, está ben. Sí. Vale, en relación co que acabamos de falar, está o tema do espazo público e o espazo privado. Dis no libro que o espazo público cada vez é máis reducido e non coincide co político, que os individuos homens e mulleres son relegados á esfera privada. O político, o político é o privado e o público non é o político senón o mercado, resumindo así. Vou ver a decilo. Vale, sempre facemos apartado A e apartado B. Vale, pero bueno. Entón, apartado A, sí. Vale, espera que teño que recuperar. Vale, apartado A, sí. Mira, apartado A, con un exemplo, a cuestión da... Outro día falábamos, non? Que se antes non podíamos baixar a rúa, ocupar a rúa, estar na rúa, sin máis, non? Agora baixamos as terrazas. Bueno, se mercantiliza, o sea, un exemplo naíz e básico, non? Que se evidencia, non? Ou que se simplifica como se privatiza, se mercantiliza, non? O espazo público, sí? Eso, digamos, no urbanismo europeo. En Los Ángeles non hai, quero dicir, xa non hai un espazo onde estar, non? Un espazo compartido, un espazo común. Sí, claro. Entón, podemos darlle... Bueno, e desde o non é tan naif das terrazas, porque, según os coito, non, determinadas declaracións políticas, volvemos a Ayuso, a mí eso tamén me informa moito miña nai, que dicía últimamente, ao parecer, sí que a xente de fora de Madrid, non, que estaba fora de Madrid, que lle dicía que sorte, porque ali podían ir os traballadores despois das jornadas de traballo, non? Que son curtas e tal, sin ese desenvolvemento ontolóxico, e a tomar canas. Sí. Quero decir que entendo que hai, bueno, quizáis, obviamente, pois non é tan aí, moitos intereses económicos detrás, me refírome xa a un nivel, sabes, de chamada de turismo, cousas así. Que sí que houve, por exemplo, nos primeiros pasos, non, de, digamos, de relaxación do confinamento nestes meses, non, que chegaban xente de Francia ou tal buscando ese Madrid de libertad e terrazas, que casi era o mesmo. Bueno, non sei, se queres pego máis volta filosófica, pero penso que foi básicamente eso todo. Pero que é obvio, non, esa cuestión. Despois nun plano quizáis menos físico, quero dicir, máis filosófico, non? Menos físico e máis virtual, non queda espazo compartido donde dirimir aspectos de redistribución dos recursos que é o espazo político. Xa sen irnos á clásica alienación política, que é esa escisión que se veu en outros séculos entre o social e o político, é dicir, entre o aspecto máis cívico, máis mal, pero e a toma de decisións, non? É dicir, a participación real directa, pois eso, na xestión das cousas. Entonces, eso, digo, obviamente non queda e a única toma de decisión é puramente mercantil, ¿sí? Pero digamos que se visualiza claramente no mundo material, no mundo físico, ¿sí? E despois, con respecto á cuestión, o sea, do espazo privado, que o planteamento que ti facías era... Bueno, por onde quería levalo eu é por unha reflexión que faz no libro sobre o tema de xénero, non? Antes as mulleres eran relegadas ao espazo privado
sí. Bueno, pos bastantes exemplos, falas, por exemplo, no libro da prostitución, non? Entón, a pregunta sería un pouco, pois, que pasa cando pois pasa isto, non? Bueno, O político é o privado e o público non é o político, senón que é o mercado, non? Que pasa cas mulleres neste contexto? Bueno, sí, aí seguiría na cuestión do espacio público. Bueno, mira, por un lado, a cuestión do traballo doméstico e tal, o sea, por eso, é o espazo do labor, non? Esa diferencia entre o labor e o traballo, non? O labor como algo inmanente e como algo de supervivencia, así, e o traballo como algo productivo, trascendente e tal. Vale, o espazo das mulleres, non? Era o doméstico onde se daba o espazo do labor, non do traballo, sí? Iso non sirve para reflexionar tamén a cuestión dos cuidados, sí, porque non son pagados os cuidados e estas historias. Vale, despois hai un momento dado, non? No proceso da modernidade, do liberalismo ou tal, no que as mulleres sí poden pasar, non? A esa esfera pública, finalmente, non? E, ademais, pasan, hombre, podemos ir ao exemplo concreto, non? Pero pasan porque, bueno, as clases baixas, as clases traballadoras, xa estaban traballando no século XIX, non? E xa hai un movimento, non só traballando, sino tamén organizándose políticamente, especificamente, non cuestión de xéneros, especificamente, non segundo o xénero. Pero así, en termos xerais ou máis tal, bueno, pois coa Primeira Guerra Mundial, non, as mulleres se incorporan porque non hai homes que traballen, non, porque están na frente e tal. A historia, en calquera caso, non, as mulleres van pasar o espazo público, que se supón que era o espazo político, non? Pero finalmente é simplemente o espazo do traballo, é dicir, o espazo productivo, que ademais acaba sendo, xa pasando todo o século XX e xa no século XXI, digamos, o espazo mercantilizado, sí? É dicir, as mulleres pasan o espazo, o sea, cando consiguen esa emancipación, les están permitindo pasar o espazo de rendibilidade, o espazo de mercado. E así. E non sei se queres darlle outra volta a cuestión do espazo privado, que é un pouco a cuestión da hipertrofia, non? Dese espazo, bueno, dese solipsismo, digo, non? Dese ego, non? Que pasa? Porque tú vinculas aí, ou hai un momento dado no que digo, non? Nun contexto determinado tamén, que ese espazo privado parece que é o político, non? No sentido de que o político xa non é un espazo común de diálogo, non? Cos outros, onde nos fomos de acordo ou non, non? Digo, por pasar do consenso ao disenso, non? Bueno, non profundizo agora nisso, pero sino que o político simplemente non é a cuestión de dogmas, non, de determinadas posicións, de crenzas emocionais que forman parte, non, dese espazo propio, non, particular e hipertrofiado e que se vai impondo, non? Que se vai impondo, pues decíamos, o sea, casi con unha certa inconsciencia, porque certamente hai como unha invisibilización do outro, e xa non o outro como outro subalterno, o alius, non, o tal, o alter, sino nun nivel banal e naíz, non? A xente non cruza as miradas cos outros, non? Ou a hora de organizarnos no espazo, xa sabes que a unha conducción tamén afecta moito, non? Non existe outro, non hai unha ruptura dos socios, non? Unha disolución do tecido social, non é un eu caminando e os demais que aparten. Hai un momento no que tamén plantellas o papel da industria cultural. Bueno, a industria cultural que é un concepto que xa ten unhas determinadas connotacións, non? Falabas antes de determinadas tradicións marxistas. Pero cal é ese, ou cal podría ser o papel da industria cultural en toda esta desaparición do público? Todo. Hombre, é a superestructura. Entón, traballa para iso. Quero dicir, agora a verdade é que me interesaba facer, bueno, non sei, non é algo que teña definido, pero ia ir por aí. Sí. Entón, toda a cuestión, non, de como a cultura popular bueno, digamos, relegada, non, ou se fai coincidir, ou se fixo coincidir, non, coa baixa cultura, fronte a unha alta cultura, non, e despois veñen os salvadores, non, do mercado, non, dese liberalismo de mercado, que fa unha sorte de diferencia entre o liberalismo teórico, clásico, non, que ten aspectos que poden ser interesantes con o
este mercado que se erixe como, non sei, baluarte do liberalismo e da liberdade en concreto. Bueno, pois veñen a rescatarnos desa clasificación que é moi elitista e estas cousas que lles encanta dicir, e por certo analiza Martel na cultura mainstream, que un pouco inversa americana frente a francesa, e agora hai unha inversión neste planteamento, pero bueno. Entonces veñen a dicir, hombre, que iso da alta cultura é un elitismo e non sei quanto, quero dicir, que non quero dicir que obviamente é unha cuestión de clase e acabo de dicir, que a cultura popular se fai coincidir coa baixa cultura, etc. Pero aí está xogada, ben, o mercado a dicirnos que esa alta cultura, que en calquera caso podería haber certas fugas, certas posibilidades, certas fuxidas, ou certas posibilidades de territorialización, artística, semiótica, bueno, pues, así cousas. Non digo que teña que ser así, ou que todo sexa así, pero que podería haber algo por aí. E nos ven a dicir, se fan eles, digamos, representantes da cultura popular. Pero obviamente non falan de cultura popular, sino dos gustos tampouco falan de pobo, porque pobo xa é un termo moi connotado, da xente, dos gustos da xente. E quizás pechamos o círculo co principio, eles saben o que son os gustos da xente, e a xente é isto, e quere isto, e ya está, non hai máis que dar, ni máis que purgar niso. Entonces, e o peor, e aí está a alienación, é que a xente e as persoas consideran que son capaz, isto igual nos estou gañando enemigos, pero quizás asumimos que non somos capaces de dar máis do que damos. E iso quizás ten que ver con ese nihilismo reactivo e negativo, con esa baixa concepción que temos de nos mesmos como humanidade e tamén a título individual. Acabo de pensar no teu libro A democracia non vai ser televisada, que tiña que ver un pouco con... Hubiera a semana que ven a ver a película. Sí. Que tiña que ver con isto. Bueno, levamos casi xa unha hora, non? Canto tempo levamos? Casi unha hora. 56 minutos. 56 minutos. Creo que é a última pregunta xa, porque debemos estar aburrindo xa. É unha pregunta moi xenérica que creo que de alguma maneira deixa formulado o libro, non? Que é como recuperar ese pacto social a partir dunha idea de ben común. Daqui poderíamos falar de autores e de autoras concretas, poderíamos estar toda a noite falando disto, pero, bueno, pídoche que escollas. Antes falábamos, por exemplo, do debate entre liberalismo e comunitarismo, que escollas, a mellor, unha autora ou, algunha idea de que partir sobre eso, como recuperar ese pacto social a partir dunha idea de ben común e non de individuos illados. Como recuperaría, como recuperar, ese pacto social a partir dunha idea de ben común. A partir, a mellor, de que ideas, de que... É unha pregunta moi abstracta. Non, estou pensando... A ver, unha cousa é as liñas teóricas que eu podería considerar que me resulta máis interesante. Sí, por iso iba un pouco a preguntar. E outra cousa é o que se poda facer no nivel práctico, no nivel material. A ver, interésame moito a cuestión Mouffe, toda a liña de Mouffe e toda a cuestión de como intenta pensar o disenso, que é un pouco onde quedara a sociedade, digamos, a reflexión na filosofía política antes da crise de 2008-2012 e tal, e de que empezase toda a oleada de fascismo e logo a pandemia e logo estas historias. Entonces estábamos nesa cuestión de disenso, para superar o consenso e tal, e iso sí que me interesa bastante. Despois había algúns autores que sí que recupera, ela non introduce, non só especificamente, coa noción dese ben común, sino coa, con recuperar, con superar a alienación política e, ademais, digamos, articular de forma práctica ou recuperar ou sanar, concretar de forma práctica unha relación saneada coa diferenza, que é un pouco que utilizo tamén todo o postestructuralismo francés e así. Que me parece que se sigue fallando niso, e non só por parte da dereita. Me parece que é unha constitución sociolóxica e tal.
E despois hai algúns outros sí que falan claro, porque ao falar de cando Rawls intenta, bueno, definir, non, buscar a xustiza e entonces, non, a sociedade xusta e tal, dice, bueno, pero a xustiza, bueno, vai variando un pouco ao longo, non, das etapas e tal, bueno, pero xustiza tamén como unha casi moral laica, non, pero unha moral de mínimos, non, bueno, claro, pero unha moral, esa moral é un contido e, por tanto, ese contido ven dado por Occidente, non? E volvemos a caer no etnocentrismo e tal. Entonces, non pode ser así, non? E entonces Rawls non acaba dicindo, bueno, pero entonces esa moral, a moral é casi unha cousa instintiva, perdón, a xustiza é casi unha cousa non instintiva da esfera doméstica e iso, de alguna maneira, fai recuperar a idea grega, incluso casi non aristotélica, sino platónica, non? No que a xustiza, aínda que é, digamos, o resultado do equilibrio, non, das partes da cidade, non, ou que cada unha das partes da cidade se dedique ao seu, non, e iso é a xustiza, pero hai unha correlación moi directa coas partes da alma coa antropoloxía, e, polo tanto, digamos, está moi cerca coa armonía, non, na antropoloxía está moi cerca da moral, sí, do ámbito moral, e non tanto, e de feito a xustiza en Grecia, non? Os tribunais estaban constituídos polos cidadáns, non, que eles pois, non, escoitaban as partes implicadas, non, mantiñan o silencio e tiñan a arete, tiñan a virtude, non, e establecían a partir desa arete, desa virtude que se lles presupuña un xuizo xusto, non? E de alguma maneira Rawls acaba un pouco aí, non? Sí, pois ten que ser algo así, un pouco casi unha cuestión, unha virtude moral e tal. Pero dice, bueno, pois a xustiza non me leva a esa idea de ben común. Mira, quizáis penso que ni sequera que o interesante, ni sequera establecer uns patróns definidos, non? Que tal, que pois outra cousa, bueno, sí a nivel filosófico, pero me refiro a nivel de práctica, de praxe política. Sino que sería un proceso, non? Que buscamos, que queremos, que lle chamamos a que cousa, nese sentido sí que, sabes, que lle importancia ao rigor, non, conceptual, bueno, delimitar os problemas, a delimitar os conceptos, é esencial para entenderse co outro, por eso a importancia da dimensión racional, do meu punto de vista, para o diálogo. E ir establecendo a partir de aí, pues, por exemplo, esa, si queremos, non? Ese vínculo entre xustiza e ben, bueno, común, pero, bueno, así, non sei, estaba pensando en algo sur. De acordo, pois, bueno, penso que xa levamos un cachiño, non? Eu penso que xa repasamos as ideas principais do libro, non sei se estás de acordo, non sei se hai algo que che quedase a ti que consideres especialmente importante que a mellor a mí non se me ocurrise a preguntar. Non, me parece que está ben. Nada, así que creo que podemos deixarlo aquí. Moito obrigada a toda a xente que nos estea escutando. E devolvemos ya a palabra ao presentador. Obrigado, muito instigante a vossa conversa. Temos tido uma audiência fiel, apesar deste dia de calor e de praia, temos tido pessoas a assistir e parece muito interessante. O que quer dizer também que o livro da Rebeca interessa muito, e porque eu também tinha comentado isso em offline à Rebeca, parece-me que é um livro que entronca perfeitamente com esta atualidade. Eu tinha uma curiosidade não é uma espécie de pergunta, mas é um pensamento com a Rebeca. Tu falavas muito chegaste a referir isso do ego e este tempo narcísico, e até que ponto eu gostaria de saber, e o teu livro fala disto, há aqui um ponto em que ele também fala do ego, e tu referes aqui no ponto um pós-humano, demasiado humano, tu referes, esse ego está ligado ao corpo que deve ser a máquina perfeita, uma grande raça de máquinas fascistas. Deus ex machina entre nós. Até que ponto ou seja, eu queria te perguntar, é uma inquietude minha, e o teu livro abriu muitas hipóteses e muitos campos de análise e de pensamento. Até que ponto
que sociedade será esta? Narcísica, uma sociedade de autoexploração, que não permite a alteridade do outro, ou seja, do liso, não é? Da não negatividade. Tu já focaste, mas no fundo, ou seja, caminhamos para novos fascismos com este tipo de humano que para o qual estamos a caminhar. Volvo a... Sí, mira, por un lado, recordo o asasinato de Samuel na Coruña, onde estás ti. Cando acabas de dicir, non toleramos alteridade. E outras noticias recentes de hoxe e onte, e cosas así. E non é unha violencia, toda a violencia, non sei cando, non, se intúe a debilidade, se intúe a subalternidade. En calquera caso, a cita do principio de Onfray que recorda, que xa dix, non é antes, non, que citei antes, que recorda, non, a Nietzsche e que ven a dicir iso, non? E iso que a posmodernidade, non? Non só o nazismo, sino a posmodernidade, nesa revisión de Nietzsche que fai distanciando do nazismo, non deixa digamos, de imprimirlle unhas novas formas fascistas e por eso me parece, insisto nesa cita do Onfray ao principio do libro, ¿no? Esencial facer esa distinción, ¿no? Que de alguma maneira está desenvolta en moitos, na interpretación, non, da obra de Nietzsche, de moitos autores ao longo do século XX, non, pero que a sintetiza moi ben, non? Como levan, como se figura non ese ultrahumano do que el falaba, non? Con todas as potencias ontolóxicas, insisto nesta cuestión das potencias, non do que somos, sino do que podemos, ni sequera do que debemos ser, sino do que podemos ser, e como se define, non? Como modelo, como arquetipo, o superhome, non? E estou facendo esta distinción de traducción do termo e deixo ese superhome vinculado, non? Do lado do fascismo. E sí, unha exterioridade, non? Ese cibor, ese vinculando outra vez coa técnica. Muito bem. Muitas gracias. Graças a vós, obrigado. Este livro está disponível na nossa página web, quem quiser consultar, e volto a reiterar que tem 5% de desconto hoje, quem quiser adquirir na nossa página web. O livro vai ser apresentado também no dia 3 de setembro na Numax, portanto, quem quiser assistir fisicamente à apresentação do livro com a Rebeca, portanto, também estará disponível na livraria Numax no dia 3. Eu quero agradecer imensamente à Rebeca e à Montse pela disponibilidade neste dia de verão, que me parece muito instigante nós podemos estar aqui a conversar sobre um livro importante para os dias de hoje e também para a Através Editora. Muito obrigado a todas e a todos. Agradecer novamente aos assistentes que continuam. Temos 1h07. Este vídeo ficará gravado no YouTube para quem quiser voltar a ver de novo. Muito boa tarde, boa noite e voltamos a ver em breve. Obrigado. Obrigado.